O presidente da Deputación, José Tomé, acompañado polos deputados e deputadas socialistas, presentou a composición do Goberno para os vindeiros 4 anos, que se elevará ao pleno de organización este martes para a súa aprobación. Establecemos unha organización de goberno para ser o máis útiles posible á provincia a través dos concellos e tamén do tecido asociativo. Un equipo de goberno sólido cunha longa experiencia na xestión da administración pública e que, segundo apuntou o presidente provincial, aborda este mandato con ilusión e gañas de traballar. Vamos a facer con honestidade, vamos a facer desde a eficiencia, é dicir, hai que ser eficaces na xestión, dende o diálogo, por suposto, hai que estar en contacto con todos os grupos, asociacións e entidades que teñen que ver ca gobernanza provincial, desde logo desde a transparencia. Habrá dous grandes obxectivos transversais: responder con eficacia ás necesidades dos concellos e da veciñanza e impulsar o reequilibrio territorial e a cohesión social. José Tomé levará directamente a área de xestión territorial que inclúe vías e obras, parque móvil e unidade de proxectos. E tomei esta decisión porque, ademais de coordinar e dirixir o goberno, quero implicarme directamente na xestión para impulsar e garantir o reequilibrio social e tamén territorial do que falaba, non? E, ademais, é unha cuestión a que lle vou prestar un total empeño e dedicación, non só establecendo este obxectivo como directriz transversal en todo o goberno, senón dirixindo a área de xestión territorial tal como xa fixen no pasado mandato no Concello de Monforte. En canto ao reparto das áreas que xestionarán os deputados socialistas é o seguinte: Pilar García Porto, ademais de voceira do Goberno, será a responsable da área de réxime interior, promoción do territorio e turismo. Pablo Rivera Capón levará a área de promoción económica e social, que leva aparelladas as materias de proxectos europeos, innovación, TICs, transparencia, emprego e benestar social. Mayra García Bermúdez, Economía, Recadación, Facenda e Especial de Contas. Roberto García Pernas, Participación Cidadá. María Loureiro, Muller e Igualdade. Xosé María Arias, Cooperación e Asistencia aos Concellos. Ana González Abelleira, Formación, Ensino e Economía do Coñecemento. José Luís Raposo, Medio Ambiente. E, por último, Roberto Fernández, Recursos Sostibles. Tamén se anunciou que a Xunta de Goberno estará formada por 9 membros: o presidente, a vicepresidenta, 6 deputados do PSOE e unha do BNG. Redúcese o número de comisións informativas, que pasan de 8 a 2. Os plenos ordinarios e as xuntas de gobernos manteránse como até o de agora.